Ao longo dos séculos, decenas de miles de persoas quixeron chegar ata aquí, o fin do mundo. O lugar ao que, segundo a tradición, partíase cara a illa na que habitaban os mortos, e o enclave que os cristiáns admiraban e temían. Pero que hai de verdade nas antigas lendas? É certo que hai xente que protagonizou, neste mesmo lugar, historias abraiantes que parecen sacadas dos vellos mitos? A Catedral de Santiago está construída na mesma latitude exacta que a Laxe da Moa, que é o cumio do Pedregal do Pindo. Hai relatos moi antigos que fan alusión ás embarcacións de almas, que se encargaban de levar os espíritus dos mortos máis aló do lugar no que cada tarde mergúllase o sol na auga. Pois sí, existía ese camiño que había máis alá do sol, ata aquí ao promontorio un céltico, un Adnerium, que se chamaba antes de que os romanos o bautizaran como Finisterrae. Entón, pois sí, existía, contan os libros e os vellos, que sí, non? Que tiñamos esa tradición os corpos mortos ou tal, pois enviálos ao alén a través do mar. Despois é interesante tamén reflexar pois que antes do cristianismo xa existía esta ruta do sol, non? O camiño das estrelas tamén hasta a morte do sol, non? Co mar tenebroso, como chaman os romanos. A ver, aquí o Araxolis, que estaba en riba do cabo Fisterra, toda esta zona era unha zona de culto ao cosmos, ao astros, ao sol. Co cristianismo mandan destruir ese Araxolis que estaba en riba do Monte Facho, no cabo Fisterra. E casualmente podedelo comprobar quen quira, pode coller un GPS e mirar onde construíron a Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago está construída na mesma latitude exacta que a Laxe da Moa, que é o cumio do Pedregal do Pindo. O Pedregal do Pindo é considerado o Olimpo celta, non? E casualmente, pois sí, colles a Catedral de Santiago, está na mesma liña, na liña equinoccial, con Catedral de Santiago, o Monte do Pindo, Pedregal do Pindo e a Lobeira, Cabo Fisterra, non? Esa liña equinoccial do Sol e da Lúa, non? Os equinoccios. En Fisterra existe unha tradición oral moi extendida, que afirma que hai unha pedra baixo a que estaría o túmulo de Lupa, unha raíña pagá que, segundo a lenda xacobea, quixo evitar que os restos do apóstolo Santiago fosen enterrados en Compostela. Sí, despois outra tradición sobre onde está enterrada a raíña Lupa, que está no Pedregal do Pindo. Os vellos, un señor aquí, Pepe do Fieiro, contrastando con eles, pois sí que está enterrada pola Laxe da Moa. Eso foi-se transmitindo xeración tras xeración. Bueno, tamén tuve unha oportunidade fai tempo de conocer a unha medium espiritista, unha persoa moi interesante. Bueno, quiso conocer o Pedregal do Pindo, todo eso. Eu, sin comentarlle nada, pois dixen, oye, a ver, poderías dicirnos ou contactar con quen ti podas, a ver, os guías ou os espíritus ou que che din e tal. E, bueno, esa persoa foi moi curioso, non? Esa persoa subimos un día de chuvia, Lóstrejos, precisamente esa noite que hai un raio que afundiu a farola do cabo Fisterra. E ela chegou ali, pois sacou as súas campanillas, os seus cánticos. Hai persoas que viñeron connosco que poden tal. Teño fotos de todo eso e, pois eso, chuvia polo norte, chuvia polo sur, nós cun sol. Ven unha persoa tamén cun detector de metales que dixo, conoce alguén que teña? Sí, hai unha persoa tal, ven connosco. E, bueno, ela iba conectada, pois, co que iba conectada, coa outra dimensión ou cos guías, cos espíritus. En todo momento, pois, dixo, a ver, ahora indícame aquí, para aquí, pon o detector, vamos a... pásalle unha pasada que nos din que vamos a topar algo, non? Efectivamente, así que empezou a barrer co detector, dáballe unha sinal, empezamos a cavar os terróns de terra de herba e encontramos unha moeda do século, non me acordo, teño as fotos, unha moeda, e despois ali na Laxe da Moa, ela, pois, nos foi, sin dicirlle nada, a ver se coincidía logo coa posesión onde dicía ese home vello que ainda está vivo, ahora de 90 anos, ou por aí, Pepe do Fieiro, e si, ela foi nos levando ali cara a zona sur da Laxe da Moa, onde din que está enterrada a raíña Lupa, non?